outro asunto de actualidade que preocupa moito os nosos gandeiros é que xa van tres da corentena por mor desa dermatose nodular contagiosa. E non lo recoñecen. Están resignados, é o que hai, pero están tamén ao límite. Nova prórroga para as medidas de prevención contra a dermatose nodular contagiosa. Seguirán vixentes alo menos ata o vindeiro 1 de marzo pola aparición de novos casos en granxas francesas. A situación comeza a poñer ao límite a paciencia dos gandeiros. É que estas medidas levan en vigor dende o pasado 27 de outubro, cando logo de varios gromos na rexión de Xirona se decidiu blindar o gando galego. Nun primeiro momento, a estrita corentena uníase á suspensión das feiras de gando, o que deixaba recintos como o de Silleda como nunca antes foran vistos. Non nos gusta ter o recinto así, pero as circunstancias son as que son. Entendemos que son medidas sanitarias que temos que seguir todos. A nós nos toca pechar. E malia que as poxas foron retomando a súa actividade pouco a pouco, as estritas normas de illamento para o gando de fora puxo contra as cordas a moitos profesionais do sector. Aquí non temos recría suficiente para as nosas explotacións. Nós estamos prácticamente cunha inactividade casi total da empresa. E malia a favorable evolución da dermatose en Cataluña, que prevé levantar as restriccións o vindeiro 11 de febreiro, dende medio rural seguen apostando pola cautela. Se a enfermidade entrase nas nosas granxas, arrancaría o protocolo de vacinación, pero unha vez dentro a dermatose, a súa pegada pode ser devastadora. Hai que darse conta que a dermatose nodular non é unha broma. Se entra nunha explotación, a esa explotación vai supoñer directamente a ruína. Hai que matar e eutanasiar todos os animais da granxa. Ata cando poderán aguantar os nosos produtores baixo estas circunstancias? Pois saben, aínda lles queda ata marzo e dentro das explotacións pois teñen que cambiar un pouco as súas rutinas por mor do benestar dos animais. Unha das cousas que teñen que facer é o que chaman rotar as vacas. Isto que é, Bernardo? Pois sí, é unha das medidas máis que recomendadas, Rocío, iso de rotar o gando. Pero que ten que ver o de mover as vacas dun sitio para outro cun virus? Non é capricho, non, senón estrategia preventiva. Este virus, como sabemos, non se espalla polo aire, senón que se transmite principalmente a través de insectos picadores, como poden ser mosquitos ou moscas, e tamén polo contacto estreito entre animais. Cando as vacas permanecen durante moito tempo no mesmo espazo, estes insectos teñen máis facilidade para actuar e a enfermidade pode estenderse pois con maior rapidez. O rotar as vacas entre terreos ou entre instalacións redúcese a concentración deste insecto, diminúe o contacto continuado entre animais e dáselle tempo tamén ao terreo para recuperárense. É unha medida sinxela pero eficaz, que funciona como cando abrimos as fiestras da casa. Non resolve todo, pero axuda a atallar o problema. Toda precaución é pouca cando falamos do noso sector primario e queremos saber que valoración fai o noso sector gandeiro desta prórroga. Estamos nunha explotación en Lugo cun tratante de gando, toca manter a paciencia con tal de que a dermatose non chegue aquí, pero están ao límite, non, Padín? Din que a paciencia é a nai de todas as ciencias e unha vez máis o noso sector primario está facendo gala desa paciencia infinita. Pero vexan vostedes porque nos topamos nunha cuadra de trato e a imaxe é insólita, completamente baleira. Serafín, moi bo día. Bos días. Como estades a tomar esta nova cuarentena? Bueno, hai que ter paciencia, estamos a tomalo, pero mal, porque moitos importadores non están preparados, non estamos preparados para facer cuarentena. Cando chegaba un camión e en un día, 2 días salía, e agora, pois agora hai que ter paciencia, meterse a facer a cuarentena, moito gasto, ben vedes, temos que comprar camións de comida e tamén moito traballo. Claro, porque fíxense vostedes, nun primer momento houbo gandeiros que optaron por non vou a importar de momento animais, vamos a intentar resistir, pero agora xa se topan no punto de ou importan animais ou a granxa ten que pechar. Sí, agora xa collen unha decisión que teñen que arrancar, porque faltan vacas, van vacas pos matadeiros, non hai reposición, porque aquí a crianza tamén quedase moi corta, e, bueno, e agora xa deciden moitos a facer eles a cuarentena. Nos mesmo hoxe cheganos un viaxe de Alemania, traemos a mitad vendido para un cliente que vai facer a cuarentena, pero o resto témolo vendido tamén, pero temos que facer nosa cuarentena que aínda non se arriesga.
Claro, é dicir, isto é algo tamén novo que os tratantes teñades que facer vos a cuarentena aquí nas cuadras de trato, por eso todo ese forraxe que nos dis que tiveches que mercar, isto encarece tamén os custos, non? Sí, claro, isto encarece, tens que comprar de todo, tens que comprar palla, piensos e de todo. Trouxemos un tráiler antes de ayer, e, bueno, isto durará-nos para 10, 15 días e haberá que traer outro. Serafín, para que nos fagamos unha idea na casa, nestos case 4 meses, cantos animais importaches? Ti dedicaste a traer animais de Alemanha e colocalos por Galicia, cantos importaches? Nos nestes 4 meses fixamos moi pouco, estuvemos moi pouco, sobre 80 animales, traendo algo de Alemania e despois tamén traballando algo aquí o nacional. Que nunha situación normal, esos 80 animales importaríalos nun mes. Nun mes faixe, sí. Pois, Serafín, moitísimas grazas por atendernos. Xa ven, a imaxe desta cuadra de trato é insólita, compañeiros.